En canto a queixas, estamos dicindo que é o ano de máis queixas, non dubido do análise retrospectivo que está feito, e en canto a asuntos, porque as queixas inclúen as colectivas, por moitos firmantes, e as individuais. Aí é onde nos situamos desa cifra de máis de 14.000 asuntos, que, para entendernos, é que unha queixa colectiva para nós se trata como un asunto, porque é Entón, en asuntos, o que si teño que dicir que superamos os 4.000, penso que iniciamos unha subida progresiva xa para situarnos nos 4.000 como este ano 2024 tamén xa no ano 2023. Eu eso o valoro un pouco desde o punto de vista da propia do propio resultado da actuación da institución, poñendo en valor tamén, en ese sentido, que na propia eficacia tamén ten que ver cando a Administración xa soluciona ese problema. Estamos falando, por exemplo, en sanidade, máis de 300 actuacións positivas están detalladas no informe unha a unha. Penso que eso o que determina é que a xente cada vez acuda máis á institución, non?